Señoras y señores, muy buenas noches y bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina en este jueves 12 de abril. Permítanme que les presente desde ya a los invitados, a los diputados y diputadas que me acompañan en esta mesa esta noche. En representación del Partido Popular de Galicia está con nosotros la diputada autonómica Ángeles Díaz Pardo. Buenas noches, Hola, bienvenida. Buenas noches, muchas gracias. En representación del Partido Socialista de Galicia está con nosotros la diputada María José Caride. Buenas noches, bienvenida. Y por último, en representación del Bloque Nacionalista Galego, está con nosotros Carlos Aymerich. Buenas noches. Hola, buenas noches. ¿Qué tal? Como siempre, está también con nosotros nuestro compañero de redacción, Marcos González, que nos va a ir transmitiendo las preguntas de los telespectadores. ¿Qué tal? Buenas noches, Marcos. Hola, buenas noches a todos. Esta semana el gobierno de Rajoy ha estado bastante ocupado y nuestros espectadores se han dado cuenta y nos han enviado preguntas sobre algunas de sus medidas concretas. Nosotros hemos seleccionado una sobre la lucha contra el fraude fiscal y otra sobre la violencia en las manifestaciones. Lo iremos viendo. Así es, lo iremos viendo, estaremos contigo, Marcos, en unos momentos. El nuevo ajuste de 10.000 millones presentado este lunes pasado por el gobierno de Mariano Rajoy afecta a sanidad y a educación, las dos principales competencias de las comunidades autónomas. Por ello, la aplicación del ajuste pasa necesariamente por un acuerdo entre el gobierno central y las autonomías. En sanidad, los ajustes supondrán un ahorro de 7.000 millones, para lo cual el gobierno presentará en 2 semanas una amplia reforma centrada en la reducción de la cartera de servicios básicos para evitar los abusos, entre ellos el conocido como turismo sanitario. En educación, donde el ajuste será de 3.000 millones y según lo ha indicado el ministro Montoro, el esfuerzo recaerá sobre los docentes. La pregunta ahora es saber cómo alcanzar los acuerdos necesarios para aplicar estos ajustes en aquellas autonomías donde gobierna la oposición. Y de estas nuevas medidas de ahorro y de las próximas reformas se ha debatido también en la sesión de ayer del Parlamento de Galicia, mientras unos 300 afectados por las preferentes intentaban interrumpir la sesión exigiendo ser recibidos por el presidente de la Xunta. La presidenta de la Cámara ordenó finalmente el desalojo de los manifestantes del hemiciclo, pero los insultos y las protestas continuaron en los pasillos. Los manifestantes increparon al consellero de Industria, que intentaba tranquilizar los ánimos, al tiempo que le ofrecía una reunión de manera inmediata, que fue finalmente rechazada por los manifestantes. El ministro de Economía de Guindos ha sido muy didáctico al explicar que la alternativa a las medidas de ajuste puede ser muchísimo peor y ha insistido en que las comunidades autónomas deben alcanzar el déficit del 1,5%. Eso es lo que se espera en Bruselas y también lo que el presidente Alberto Núñez Feijóo está dispuesto a cumplir a rajatabla. El gobierno de Rajoy pretende reformar la sanidad y la educación públicas con el objetivo de ahorrar 10.000 millones de euros. Los detalles los conoceremos en 2 semanas después del encuentro del gobierno con los varones del PP, previsto para este sábado, y de la reunión del Consejo Interterritorial de Salud, fijada para el miércoles de la semana que viene. Pero a través de los ministros de Economía y Hacienda, Luis de Guindos y Cristóbal Montoro, comenzamos a intuir por dónde van a ir los tiros. Parece que, como adelantaba el lunes el ministro de Economía, se está contemplando la posibilidad de introducir la progresividad de pago en la sanidad, cobrándole algunos servicios a las personas con las rentas más elevadas. El tema de que las prestaciones farmacéuticas básicamente se pudieran pagar por nivel de renta está sobre la mesa porque en algunas comunidades lo han planteado y también se ha planteado a nivel del Estado central, lo han planteado algunos presidentes y algunos consejeros. También sabemos por el ministro de Hacienda que el ajuste en sanidad supondrá 7.000 de los 10.000 millones que pretende ahorrar el gobierno y que considera necesario redefinir la cartera de servicios básicos sanitarios. Falta por conocer la opinión de las comunidades autónomas, que al fin y al cabo serán las encargadas de aplicar el recorte. De momento el presidente de la Xunta se ha mostrado partidario del copago farmacéutico, pero ha rechazado la posibilidad de cobrar por la asistencia sanitaria. Y que la asistencia sanitaria siga siendo gratuita y universal. Y nuestra propuesta también es conocida. Sí creemos que debemos abrir un debate sobre la prestación farmacéutica en España y sustituir el criterio único de edad por el criterio de renta. Si una persona mayor tiene dinero, tiene que aportar más a un parado sin prestaciones que no tiene dinero. Otros líderes del Partido Popular, como María Dolores de Cospedal, han ido más allá. La secretaria de Organización y presidenta de Castilla y La Mancha coincide con Feijóo en la defensa del copago farmacéutico, pero además no rechaza el copago sanitario por consulta. A prolongar
los sacrificios. Bien, me imagino que hasta el próximo miércoles, que tiene lugar esa reunión interterritorial para ver cómo se aplicarán estas medidas de ajuste en la sanidad, no vamos a tener una idea totalmente clara de cuáles son, de cómo se van a articular estas medidas, pero bueno, de todas maneras ya tenemos algunas ideas de por dónde van los tiros, como decía mi compañero. Señora Caride, su partido no parece estar de acuerdo con esta última reforma y estos últimos ajustes presentados por el gobierno de Mariano Rajoy. ¿Usted no cree que hay forma, que hay margen de reformar la sanidad y concretamente de aumentar la eficacia y disminuir el abuso? Bueno, eu creo que explicados polo goberno de Mariano Rajoy, eu diría que non, anunciados polo goberno de Mariano Rajoy, e máis anunciados, despois desmentidos, despois poitos anunciar nunha nota de prensa, no último párrafo dunha nota de prensa, un presidente que non quiso dar explicacións nin contestar aos medios de comunicación sobre un axuste adicional aos dos orzamentos, que non está incorporado nos orzamentos que se presentaron fai apenas 2 semanas, de 10.000 millóns de euros, en áreas tan importantes e que o Partido Popular anunciara que nunca iba a tocar como a sanidade e a educación. Asuntos que, por outra banda, descoñecemos. O que sí sabemos é que se está falando, non sabemos con que grado de certidumbre, de que poden existir pois desde o que dixo o ministro de Guindos, non? Que se empezara a pagar a atención sanitaria por nivel de renda. Iso para nós, dende logo, entendemos que a quebra do sistema sanitario. Eu creo que durante moitos anos todos os españoles construímos un sistema sanitario que é unha das nosas ollas da corona, que é o que máis valoramos os ciudadanos de España e, polo tanto, é o que temos que preservar. E que calquera modificación que exista neste sistema ten que facerse co maior consenso posible e, dende logo, con maior cuidado posible. E nunca eliminando prestacións, confundindo a cidadanía, porque eu creo que é unha confusión a cidadanía todo isto de decir que o turismo sanitario está supoñendo un problema fundamental para a sanidade en España. Eu creo que se está atacando un dos piares do estado de benestar. Hai marxen para facer máis eficaz a sanidade? Seguro que sí, pero que aquí non se está falando de eficacia. Aquí se está falando de que se pague por unha atención hospitalaria. O presidente da Xunta de Galicia chegou a decir que unha persoa que está hospitalizada ten que comer, ten que ducharse, ten que cambiarlle as sábanas da súa cama, como se estuviera nunha pensión, e polo tanto era lógico que pagara por ela. En Cataluña empezamos a ver como hai que pagar por ese servicio, ou como se implementa unha medida para pagar 10 euros por día de atención hospitalaria. Bueno, pois todos esos son medidas que só levan a un camiño, a destrucción do noso sistema de benestar e a destrucción do noso sistema de sanidade universal e gratuita, porque non nos confundamos. Si se empeza a pagar por atención hospitalaria, por nivel de renda, todos os que teñen máis nivel de renda escaparán da sanidade pública e farán que a sanidade pública sexa soamente unha sanidade asistencial. É un modelo que xa teñen nos Estados Unidos. E creo que os resultados son nefastos nos Estados Unidos. E espero que podamos, entre todos, defender o que é o noso pilar básico do estado de benestar. Señora Díaz Pardo. Bueno, pois eu teño unha opinión totalmente contraria da señora Caride. Estamos falando de axustes en sanidade, pero estamos falando de buscar medidas de unha mellor xestión que non se fixo ata o momento e que agora, dadas as circunstancias, pois creo que sí é o momento de facelo. Efectivamente, temos un sistema sanitario que pode ser a joia da corona, que é bon, eu creo que é un dos mellores, pero temos un sistema sanitario que ten máis de 15.000 millóns de deuda. Eso significa que hai proveedores aos que se lles debe eses cartos. Por tanto, actualmente o sistema non é sostible. E de que se está a falar? De buscar medidas que melloren a xestión e así non tocar as prestacións asistenciais nin a calidad que se lle dá aos usuarios deste sistema sanitario. E puxose un exemplo claro, que é unha central de compras a nivel nacional e o cálculo de aforro son 2.000 millóns de euros. Chamamos a eses recortes? Non, eu creo que non. Eu creo que son axustes e son políticas de mellor xestión. E, por suposto, si nos creemos que se debe debatir o copago por renda,
do gasto de fármacos. O gasto de fármacos ¿Se llevará eso al Consejo Interterritorial de la próxima semana? Eu creo que sí, que está plantexado no Consello Interterritorial e que aí se debe debatir entre todas as comunidades autónomas xuntamente co Ministerio. É xusticia redistributiva que eu creo que ademais é o máis xusto, non? ¿El Bloque Nacionalista Galego está de acuerdo con la posibilidad del copago en la receta farmacéutica? Non, En función de la renta? Vamos ver, que copagamento xa hai neste momento. Neste momento xa se paga, as receitas farmacéuticas xa se pagan. Los pensionistas no. Os pensionistas non, pero o resto da xente paga en función da súa renta. Penso que a maioría... No, en función de súa renta, non. Bueno, en función... Quero decir, el medicamento para un non pensionista pagan un 40%, un 40% do prezo do medicamento, un 30% as persoas de Muface, non, os funcionarios públicos, os pensionistas non pagan, pero eu creo que o problema non é ese. Eu podo estar de acordo co que di a señora Díaz Pardo de xustiza redistributiva, pero a xustiza redistributiva é a través dos impostos. É a través dos impostos. O que non pode ser, se se fala de xustiza redistributiva, é que persoas, verdade, contribuintes do Estado español que aparecen na lista Forbes como titulares dun patrimonio de miles de millóns de euros paguen o 1%, porque teñen ese patrimonio a través dunha SICAV. O que non pode ser... Hoy mismo el Gobierno ha aprobado unha serie de medidas para... Sí, pero aprobou unha serie de medidas para que quen ten diñeiro negro non se sabe con que orixe, sen droga, prostitución, tráfico de armas... Para quien tiene cuentas en el extranjero, sí, las pero declare en España. Que non se vai investigar, verdade? Non se vai investigar de onde veñen eses cartos. Entón, virán de onde veñan. Que ese diñeiro vai pagar só o 10%, sen sanción ninguna. Supoño que o señor Conde Roa estará dicindo por que non estarei no estranxeiro, non? Sen sanción ninguna, e ademais este goberno que presume de transparencia con confidencialidade absoluta. É dicir, que aquí ninguén vai saber un señor que trae de fora non sei cantos miles de millóns de euros, que non nos van traer, pero por que, de onde veñen eses cartos, por que os ten aí, quen é, temos dereito a sabelo, verdade? A xustiza redistributiva, señores do Partido Popular, é isto. A xustiza redistributiva é poñer un imposto para as grandes fortunas, que xa dixo o secretario de Estado de Facenda, o señor Ferré, que non o van facer. Se non funciona a amnistía fiscal, que non vai funcionar, e que ademais desanima a xente que si cumpre coas súas obrigas tributarias, dixo que o seguinte paso vai ser IVA e impostos especiais. Descartou, desbotou absolutamente establecer un imposto sobre as grandes fortunas. O que está pasando coa sanidade, que eu non discuto que efectivamente está mal financiada, pero está mal financiada porque o custo real da sanidade está mal calculado. E pasa no caso galego. No caso galego, por que hai un déficit crónico na sanidade? Porque desde a transferencia das competencias sanitarias no ano 90, que é unha negociación que se fixo mal por parte daquela do goberno de Fraga Iribarne, e tamén por parte do goberno español da época de Felipe González, é unha transferencia mal avaliada que, por tanto, nos leva a arrastrar un déficit crónico desde hai moito tempo. Claro, o cálculo que hai do custo real da prestación sanitaria en Galiza vía sistema de financiamento está mal. Está mal, porque non ten en conta nin o avellentamento, nin a dispersión poboacional. Entón, o problema que temos é ese, pero non se diga que a xustiza redistributiva é pagar a hora de chegar ao servizo, porque sabemos onde nos leva isto. Xa non vou ir aos Estados Unidos, vou ir a Portugal. En Portugal hai que pagar por consulta, como di a señora Cospedal. Pero eu estou dicindo que dixo a señora Cospedal. Sí, pero ese é o seguinte paso. A ver, pero por favor, saquémonos a careta todos. Ese é o seguinte paso que ides dar. É o seguinte paso que ides dar. En Portugal, que está pasando? Pois que está incrementándose, disminuindo a esperanza de vida e incrementándose a mortalidade e a morbilidade, seguramente, o que está pasando, entre a xente que ten menos nivel de renda. Porque ao final, se hai que pagar por consulta, se hai que pagar por medicamentos, se hai que pagar por asistencia sanitaria, que supón iso? Que quen non ten cartos non vai. Le propongo que hemos salido nosotros a la calle a preguntar precisamente por la propuesta de hace una semana del señor de Guindos de que las rentas más altas, superiores a 100.000 euros, pagaran por la sanidad pública o repagaran por la sanidad pública. Estos son los testimonios que hemos recogido. La sanidad tendría que tener coberta a todo el mundo. Es muy interesante eso. Entonces, si hay que pagar algo, pues bueno, pues págase. No me parece una buena medida. Pienso que hay otras. Ahora, a mí me parece bien, ¿no?
Pero lo que pasa es que, claro, hay algunas personas que realmente tienen unas rentas muy altas, muy altas, pues a ellos deberían de cobrarle aún más. Moi ben non o vexo, pero si é para forrar, pues, de alguna maneira hai que tratar de recortar algo do déficit que hai, porque estamos moi mal. Es fatal porque, mira, empezamos por la renta más alta y al final acabamos por la renta más baja. En fin, que la sanidad pública debía de ser pública para todos. Pero si a sanidade xa se paga o 40% dos medicamentos, que máis co pago queren. O que paga moito de renta tamén se axuda a sanidade, o sea que vamos pagar 2 veces o mesmo impuesto. A mí me parece que tenemos que colaborar todos, sí. Si eso es una forma de salir de la crisis, me parece que conviene. Yo estoy dispuesta también a colaborar. Bueno, variopinta las y diversas opiniones. Supongo que refleja realmente el estado de la sociedad en estos momentos con respecto al tema, ¿no? Eu creo que, todas as opinións son absolutamente legítimas, pero tamén hai unha cousa que non debemos esquecer, é que a sanidade a pagamos todos cos nosos impostos, e que esa é a peza fundamental, e que estaríamos falando de repagar a sanidade. Non só a sanidade, todo lo demás, Sí, pero bueno, es que fundamentalmente os nosos impostos van dirixidos a atender os 2 servicios básicos que todos apreciamos máis que ningún outro, que son a sanidade e a educación. Por lo tanto, esos son os piares básicos de todo. E a sanidade, en particular, é aquilo que fai que calquera persoa neste país, cando ten unha doenza, non teña que estar primeiro buscando os cartos que ten ou na caixa ou nun banco, sino que sabe que ten unha asistencia sanitaria coberta. Facer unha discriminación por asistencia sanitaria para os ricos significa nin máis nin menos que facer que esas persoas opten por seguros privados, que esos seguros privados que xa poden existir hoxe, pero que renuncien a pagar a sanidade pública para pagar uns seguros privados dos que teñan nunha atención magnífica e a sanidade pública que den nunha atención deteriorada. Para iso está o noso sistema impositivo. E o que resulta paradóxico é que diagnosticando, como acaba de decir a diputada do Partido Popular, que a sanidade pública lle faltan 15.000 millóns, tomemos como decisión non aboar esos 15.000 millóns, sino disminuir 10.000 millóns, é dicir, falamos dun desfase de 25.000 millóns de euros. Algo moi serio, que non é solamente tocar unha central de compras, que todos estaremos a favor desas medidas de optimización, como estivemos a favor da introducción de xenéricos, das compras generalizadas, das negociacións con as farmacéuticas. El Partido Socialista vetó el catálogo de medicamentos que non son os xenéricos, pero sí a favor da introducción dos xenéricos. Por lo tanto, que son 2 cousas ben distintas, como saben. Pero non é solamente iso, sino que a pregunta está por que non diseñamos un sistema impositivo que permita que os piares do noso estado de benestar os manteñamos como todos. Porque ademais é unha falsedade que a sanidade española sexa cara. Se un bota unha ollada os datos da sanidade de todos os países da Unión Europea, observará que España é un dos países que se presta unha mellor atención sanitaria co custe que aportamos. Por lo tanto, dado que a nosa sanidade non é cara, o que temos non é un problema de gastos, temos un problema de ingresos derivados da crisis económica, porque a menor actividade económica, menos ingresos. E aí é onde temos que incidir. Claro que hai que poñer un imposto ás grandes fortunas, dejarse de cousas banais, como decir que hai que cobrar máis a quen vai a un hospital que ten unha renta de máis de 100.000 euros e pensar os que teñen millóns de euros, por que non aportan máis a este país? Bueno, adelante, sí, por favor. Sí. Se acaba de decir unha cousa nesta mesa que me parece terrible en estes momentos, que hai que aumentar os ingresos, cando é difícil en estes momentos aumentar os ingresos por la situación. Sí, é antes o IVA, pero a situación económica é complicada, pero que señora Caride, acaba vostede de decir que non se poden diminuir os gastos. Esta é a política que veñen vostedes a facer, e non o quería decir, pero esa é a herdanza, esa é a herdanza. Acabas de disminuir. Claro que se poden disminuir os gastos. Os dependentes en atención, que é o que acabades de facer, eu podo decir que en sanidade, en Galicia, xa se tomaron medidas en ese aspecto, e falábamos antes do catálogo priorizado de medicamentos en donde os cidadáns, e aí poden comprobar, sin diminuirlles de ninguna maneira as prestacións,
Galicia consiguiu un aforro de 100 millóns de euros. Como se pode estar en contra de eso? Como se pode dicir que non se estivo en contra desas políticas de aforro, desas políticas de mellor xestión, que é hacia onde se encamiñan agora estas medidas, cando se ten posto cando se ten posto un recurso contra esa medida. E o próximo día na comisión vamos a ver unha proposición non de lei en donde nos propoñen manter o recurso contra ese catálogo. Hombre, por favor, en estes momentos temos que ter alturas de miras, temos que pensar como persoas de Estado, temos que ser responsables. E as políticas de aforro, mantendo as prestacións asistenciais e mantendo a calidade é prioritario. E se me permitides, o que se pode deducir do que di moita xente da que se entrevistou e que saiu aí, é que comprenden que haxa que tomar medidas. Este é o momento. Dende logo, eu espero que nese Consello Interterritorial todas as comunidades e o Estado sexamos responsables e capaces de remar no mesmo sentido. Sí, pero que vamos a ver, hai unha cuestión que eu creo que xa que di a señora Díaz Pardo, verdade, que temos que actuar con altura de miras, con sentido de Estado. As decisións políticas teñen beneficiarios e perxudicados. E o que hai que ver, quen se beneficia e quen sai afectado por unha decisión política. Esta decisión política, quen afecta? Afecta, basicamente, a aquelas persoas que non teñen un seguro privado, que dependen exclusivamente da sanidade pública, verdade? E benefician as que poden pagar un seguro privado, as empresas da sanidade privada, porque vai haber, desde logo, pois, un escape de quen poda facelo cara a eses seguros, que, por certo, xa teñen un tratamento fiscal, xa teñen unha serie de beneficios que xa que falamos de que hai que aforrar, hai que revisar o orzamento de beneficios fiscais, 38.000 millóns de euros, 38.000 millóns de euros a nivel estatal, e claro, aforro, mira, o aforro é non pagar 4 veces un hospital como de Vigo, porque en Vigo vaise facer un hospital que por concederlle unha empresa privada, amiga do Partido Popular, pola fórmula que escollestes de concesión privada, ímolo pagar 4 veces o seu custo, iso é aforro. Non, perdón, eu estiven, Carme, estiven escoitando, e mira, escoítame, Carmen, escoítame, o pago aprazado é que se paga 4 veces. Non, eso non é certo, porque non facedes ben as contas. Sí, as contas, porque non contades vouche decir eu como son. Porque contades as verdades a medias, non decides que en ese custe están as concesións que ahora mismo nos hospitais públicos se están pagando tamén a outras empresas, porque a xente que está na calle pois pode comprobar cando vai a un hospital e cando vai a un centro de saúde que a limpeza estáse facendo Ángeles, perdón. É que eu seguía falando porque pensei que estaba falando con outra persoa. Pois agora sí que te chamo polo nome. É que eso estáse facendo xa por empresas privadas. As contas fago as ben porque estou excluindo... Cando vos están escoitando, cantas veces falastes dende comezo da legislatura da privatización da sanidade, e a xente está comprobando que a sanidade sigue sendo pública, con medidas de aforro. A ver, Ángeles, básicamente. Creo que por favor, los espectadores no van a entender. Saliches o argumentario e agora deixanos falar os demais. Mira, sí que facemos ben as contas, porque cando falo de pagar 4 veces, falo do que é amortización, pagamento do edificio, do que é a obra civil. As concesións... Que por deuda salíache máis barato. Déjele que termine, por favor. Falo dos servizos non sanitarios e dese custo aparte, que tamén daría muitísimo que falar, mesmo do punto de vista legal, porque se unha persoa lle expropian un terreno, verdade, para facer un hospital, e logo nese terreno se vai facer un centro comercial, se van facer outra serie de cousas, daría para bastante que falar, pero deixémolo aí. Temos un goberno, en fin, que funciona, que traballa para quen traballa. Pero mira, as contas, ti que dis que o importante é aforrar, moi ben, e que estes 10.000 millóns do LUNS súmanse a outros 15.000.
Porque nos orzamentos do Estado, no proxecto que presentou o Goberno, hai 15.000 millóns de euros que se van restar do financiamento xa de sanidade e educación. Estes de 2001 son a maiores, é dicir, temos 25.000. A pergunta, espero que a señora Ángeles non la poda contestar, é desas 25.000 millóns que se vai recortar directamente no financiamento autonómico que vai a sanidade e educación, que lle vai tocar a Galiza? Fágache un pequeno cálculo así aproximado, 6% que representa Galiza en termos de poboación. Un 6% de 25.000 millóns son alrededor de 1.400 millóns de euros. De onde se van recortar nos orzamentos galegos 1.400 millóns de euros? Por favor, dille aos telespectadores. Díllese iso, pola vía de aforrar o gasto. Non, non. Bueno, por que vai alusión, ser? Incrementar a ratio de alumnos por aula. Como se vai facer iso? Déjele contestar y, por favor, cerramos este capítulo porque tenemos que seguir. Vale, un minutito. Sí, a ver, é que non son así as contas. Se estamos falando de políticas de aforro, non estamos dicindo, estou falando de mellor xestión. Estou poñendo exemplos de mellor xestión en donde o aforro pódelo considerar como ingreso, verdad? Porque o estás aforrando. O aforro pódelo considerar como... Tedes que recortar 1.400 millóns de euros. Señor, Dime de onde o vas sacar. Temos que facer mellor xestión para aforrar 7.000 euros en toda España. 7.000 millóns de euros en toda España. Vale? No, 7.000 somos do LUS. Estamos falando de incidir na prestación farmacéutica, que me parece increíble o inmobilismo do Bloque Nacionalista Galego en este caso. O sea, que vostede prefere continuar cobrándolle o 40% a toda persoa que este en activo, con independencia dos seus ingresos, a que cada un aporte según a súa capacidade. Me parece increíble porque iso é o que dixo vostede. Iso é unha das medidas, perdón un momentiño, porque me quero referir ao Hospital de Vigo, porque me parece increíble, e outro día o dixen no Parlamento e quero repetir aquí, que me parece inmoral que se trate de incumplir un convenio firmado cuya única finalidade é paralizar a obra sanitaria máis grande en España e que se está a facer en Galicia, e que se condene aos veciños de Vigo e da área metropolitana a non ter un hospital público en Vigo por intereses soamente partidistas. Bueno, señora Caride, brevemente, por favor. Eu como firmei ese convenio, lle podo decir que é absolutamente razonable que o alcalde de Vigo decida non cumprir a súa parte, dado que aí non está o que estaba no convenio, que era un hospital público, financiado 100% público, sin ningún negocio privado, e, polo tanto, claro que se vai a pagar mal, claro que se van a pagar 4 veces máis por ese hospital, porque lle recordo, entre outras cousas, que a concesionaria que está ali, que vai a levar a xestión do hospital durante 20 anos, non está para facer o ben a todos os cidadáns de Vigo, está para gañar cartos, única e exclusivamente para ganar cartos. E a Xunta de Galicia vai a ser cautiva dunha empresa privada durante 20 anos e terá que aceptar as condicións de cambio que lle poñan polo medio durante eses 20 anos. Pero permítame que lle faga unha reflexión sobre o tema central do que estábamos falando. E o tema é a garantía da sanidade. Eu decía que isto non é un problema só de gastos. Obviamente hai moitos gastos que hai que reducir e non quero que non quero explicarme mal. Claro que hai moitos gastos que se poden reducir, os gastos prescindibles, aqueles que non afectan directamente a calidade dos servicios aos cidadáns e aqueles que permiten aforros de xestión. Todos estamos de acordo en que iso é necesario. Por exemplo, é imprescindible que eliminemos as diputacións, que non valen para nada. Claro que sí, quitemos de medio as diputacións, quitemos de medio, por exemplo, acaba de crearse a área metropolitana de Vigo, non se suprime ningunha institución e se crea unha nova. Eu me pregunto para que. Hai moito que decir a nivel do Estado para que poñamos en riba da mesa cuestións que son prescindibles e non benefician a ninguén. Ahora, cuidado, porque neste debate non só estamos falando de aforrar por unha xestión da farmacia ou de poñer o copago de farmacia en nivel de renta, que habería moito que falar de que pasa cos enfermos crónicos. Habería moito que falar de que discriminación se lle fai a un enfermo que ten a desgracia de ser un enfermo crónico. Pero ademais diso que están abrindo a porta a outras cousas e que representantes do Partido Popular están dicindo pago por asistencia a consulta, pago hospitalario en función do nivel de renda, pago por asistencia hospitalaria e por día de hospitalización, e que de iso tamén están falando. Entón, a mí me parece que iso é algo que deberíamos sinalar unha línea rosa
É dicir, a partir de aí, por esa línea vermella non pasa ninguén. A sanidade pública temos que seguir mantendo pública, universal e gratuita. E señora fagamos Caride, todos os mecanismos para que eso siga sendo así. Llevamos media hora ya de programa, les pido por favor que tenemos todavía más tema. Marcos, por favor, adelante con esa pregunta de los espectadores, que también es un tema que nos interesa y nos interesa porque es parte de las medidas de ajuste. Adelante. Pues la primera pregunta de la noche nos la envía José Antonio Ramilo, un espectador preocupado por las altas cuotas de fraude fiscal existentes en nuestro país. José Antonio considera una vergüenza y una injusticia que se tolere el fraude fiscal y exige el compromiso de la clase política para acabar con este tema. En concreto, observa con interés la medida del gobierno del Rajoy que prohíbe el pago en efectivo de las facturas que superen los 2.500 euros, pero también quiere conocer su opinión. ¿Les parece un paso adelante en la lucha contra el fraude fiscal? Señora Díaz Pardos, ¿es eficaz, será eficiente esta medida para luchar contra el fraude? Eu creo que sí. Eu estou rotundamente a favor da mesma. ¿Es un golpe al dinero negro que circula? O dineiro negro, a economía sumerxida, creo que isto tamén é un bon momento para que aflore esa economía sumerxida, eses cartos, e evitar o fraude a través de determinadas facturas, as que sean superiores, pois a través de transferencia. É unha maneira de controlar o efectivo. En relación a eso, como antes se fixeron referencia a que se conoce como amnistía fiscal, pois quero deixar claro que a maior parte dos cartos que se pretende que afloren en esa amnistía son beneficios de sociedades españolas que teñen sucursales en outros países e que se pretende que esos beneficios revirtan de novo en España. En calquera caso, os cartos que afloren en este momento despois serán cartos que se poidan controlar a través de Hacienda. E tamén decir que 2 veces xa en España se levou a cabo esta medida, non? Sí, en todo caso, mal feito, pero, a ver, eu, por falar da amnistía fiscal, logo falamos da pregunta de Marcos. Al revés, mejor hablamos primero de la pregunta. Pero a amnistía fiscal ten 2 partes. Para as sociedades, efectivamente, o 8%, non sei que pensará unha pequena empresa, porque as microempresas neste momento teñen un tipo efectivo do 22%, moi inferior ao que paga un banco, moi inferior. E claro, ven como grandes empresas, Endesa, Telefónica, claro, debe ser para ter o señor Zaplana, para ter o señor Urdangarín, para ter o señor con soldos multimillonarios, verdade? Pero se traen o diñeiro de fora, que non sabemos como consiguen, só se lles paga, só teñen que pagar o 8%, non explicar nada máis, non se lle mete ningunha sanción, non se lle abre ningún expediente, pero logo para particulares é o 10%. Para particulares. E tampouco se lles vai preguntar de onde sacaron os cartos nin como os conseguiron. Home, fraude fiscal está moi ben, pero eu creo que o Partido Popular debería empezar a dar exemplo, obrigar a dimitir o señor Conde Roa. Bueno, claro, si le parece hablamos despois del caso de... O señor Conde Roa non declarou case 300.000 euros de IVA. E segue sendo alcalde de Santiago. Se o Partido Popular quere dar exemplo contra a fraude fiscal, ten o señor Feijóo e ten a señora Ángeles Díaz Pardo, diputada no Parlamento Galego, unha ocasión de ouro. O señor Conde Roa a rúa, dimisión. Señora Emerich, le ruego por favor que respete el orden del programa porque vamos a hablar de... fiscal. Señora Emerich, defraudou 300.000 euros. Señora Emerich, por favor, le ruego que respete el orden del programa porque vamos a hablar del caso Conde Roa, pero al final del programa. No me cambie el guión del hoy, por favor. Eu vou respetar o guión. Nese senso, creo que esa medida de non permitir as transaccións por un importe superior os 2.500 euros, pareceme recordar, pois a mí me parece correcta, é unha medida que vai a contribuir a aflorar pois probablemente unha parte desa economía mergullada e que probablemente, pois ademais, pois chega nun momento onde é unha boa sinal para todos os cidadáns. O Partido Socialista tamén a levaba no seu programa, polo tanto, unha medida que nos comprendemos e respaldamos. Dito iso, eu creo que estamos nun momento en que a veces se está confundindo a cidadanía, non? Porque resulta curioso
pois escoitar que todas estas medidas de loita contra a economía mergullada, de aflorar, pois, ou de loita contra o fraude fiscal, pois aparecen ao mesmo tempo que esta outra iniciativa de amnistía fiscal, e que, polo tanto, por un lado, pois parece que se pretende aflorar todo aquelo de as persoas que, no fondo, teñen menos posibilidades de defraudar, cuidado que eu creo que hai que perseguilas a todas, pero se está sendo extremadamente generoso con todos aqueles que teñen posibilidades de defraudar e, polo tanto, que manteñen os seus recursos financeiros fora deste país. E que se os traen, pois por un pírrico 10% regularizan a súa situación. E a máis sorprendente me parece cando, ao mesmo momento, prácticamente ao mesmo día, a ministra de Traballo saía afirmando que se iba a ser extremadamente vigilante con todas as persoas que cobraran €1 de un subsidio por desemprego. E ao mesmo día que se estaba falando dunha amnistía fiscal. E canto menos sorprendente, porque a cidadanía tamén se manda un mensaxe de que se está disposto a ser moi laxo cos que teñen moitos recursos e moi estricto con aqueles que están nunha situación moi pobre ou nunha situación, dende logo, apurada. E, polo tanto, eu creo que hai que ser rigurosos, que en temas de fraude fiscal todos debemos, é un tema de consenso, creo eu. Todos os temas que teñen que ver coa loita contra o fraude fiscal deberían ser temas de consenso, donde promovemos medidas para dar avances serios e que, polo tanto, que entre todos tomemos as iniciativas oportunas entendendo que isto é un ben común, porque loitar contra a fraude fiscal e se haber unha conciencia ciudadana de loita contra a fraude fiscal é un ben común. E o demais, a amnistía é unha injusticia. Bien, cambiamos de asunto. Ante la falta de soluciones de las entidades financieras a los afectados por las participaciones preferentes, los afectados reclaman la intervención de la Xunta. Ayer interrumpieron la sesión del Parlamento en la Cámara Autonómica, obligando a la presidenta del Parlamento, a Pilar Rojo, a desalojarles del hemiciclo. En Galicia hay unos 100.000 afectados por las participaciones preferentes de Nova Galicia Banco y de otras entidades bancarias, 100.000 personas que en la actualidad no pueden acceder a los ahorros que invirtieron. Se trata de una situación grave que se ha trasladado a la clase política. Desde el Bloque Nacionalista aprovecharon el pleno parlamentario de esta semana para denunciar la supuesta pasividad de la Xunta, reclaman más presión política y, de ser necesario, un cambio en la legislación. Pero el presidente Feijóo respondió afirmando que el problema de las preferentes le viene de la época del bipartito, reivindicando el compromiso de la Xunta y pidiéndole a los nacionalistas que no abusasen de la buena fe de los afectados. Lle pido que non abuse vostedes da boa fe de estos aforradores engañados por algunhas entidades financeiras, non os volvan a engañar vostedes tamén. Vaya rematando, presidente. Contan co seu presidente e contan co meu compromiso de traballar no máximo das miñas responsabilidades para solucionar un problema, un máis herdado de gobernos anteriores. Pero el cruce de declaraciones entre Feijóo y Ana Pontón no convenció a los afectados por las preferentes, que acudieron a presenciar el pleno en el que se debatía su problema. Non sei o único que miramos é como se tiran os trastos duns políticos a outros e pasamos de puntillas por noso problema. Así que decidieron interrumpir el pleno parlamentario, mostrando sus camisetas reivindicativas, increpando al presidente de la Xunta y a su consellero de Presidencia. Por estas manifestaciones prohibidas en el hemiciclo fueron desalojados de la sala, pero a continuación fueron atendidos en los pasillos por el consejero de Economía. Javier Guerra les ofreció una reunión inmediata, recordándoles además que ya los había atendido el pasado viernes. Hubo varios minutos de tensa disputa y finalmente los afectados decidieron rechazar la oferta del consejero. No quieren intermediarios, exigen reunirse con el propio presidente de la Xunta. Yo le estoy diciendo, yo estoy a su disposición, pero estoy haciendo todo lo que está en nuestra mano. Usted es una persona de su gobierno. Bueno, pues eso, pero soy nosotros responsable queremos, en este caso, pero este nos tema, interesa por la gravedad pero del que tema. sabemos, somos muy conscientes de la Pero gravedad no del sé si problema. son conscientes. ¿Cómo que no? Esto es un tema de una gravedad extrema. Porque este es un tema de una gravedad extrema, estamos tremendamente preocupados. Con los que sí aceptaron reunirse fue con los representantes del Bloque Nacionalista y con el líder del PSDG, que escucharon las reivindicaciones de los afectados. Mientras tanto, en el exterior del Parlamento, unos 300 afectados más protestaron durante gran parte de la mañana, reclamando mediante gritos y pitidos una solución para su problema. Bien, pues esta misma mañana en el Consello, después del Consello de la Xunta, el presidente Alberto Núñez Feijóo volvía a hacer declaraciones con respecto a los hechos que acontecieron ayer en el Parlamento. Lo escuchamos. O membro do Goberno, que xa varias veces o recibiu, volveu a recibir a moi poucos dos 70.000 afectados e xa vei cal foi o resultado. Por lo tanto,
Creo que violar a democracia en Galicia non pode ter un plus. Bien, esas eran las declaraciones de esta mañana después del Consejo de la Xunta. Vamos a ver, el caso de las preferentes, ¿quién es realmente el responsable? ¿No son las entidades financieras las que deben dar una solución? En primer lugar, independientemente de que evidentemente la Administración del Estado pueda intervenir, pero ¿no son los primeros responsables las entidades financieras? Sí, bueno, eu misma. Son as entidades financieras, pero ten que quedar claro, e ademais a mí me gustaría que as persoas que están afectadas por este grave problema, que eu entendo a súa angustia e a súa desesperación por buscar unha solución pronta, pois a súa solución ten que vir aprobada pola Unión Europea, porque os seus cartos están en entidades que recibiron axudas do FROP. Entonces, para situarnos, cando saeu este produto, as participacións preferentes? Pois maioritariamente o 80% co anterior goberno, cando estaba o anterior goberno. Mentras se nos estaba dicindo, mentras se estaba dicindo que tiñamos un sistema financiero que non tiña ningún tipo de problema, se estaba autorizando para que se financiase a través deste produto, porque cada emisión de participacións preferentes tiña que estar autorizado. Por lo tanto, encontrámonos con un problema herdado, que as persoas que agora están afectadas non teñen ou non lles importa eso, pero sí teñen que saber de onde ven o problema para que sepan que poden estar ao mellor xogando coa súa boa fe. Dito isto, houbo unha proposta de resolución para estas persoas que era transformar estas participacións preferentes en contas a plazo fixo, non? Que pasa? Tiñano que autorizar en Europa e o comisario da competencia, o señor Almunia, pois non autorizou esta solución. Entonces, encontrámonos que hai que axudarlles a buscar unha solución. E eu entendo que o goberno galego está poñendo todos os medios ao seu alcance para axudar a encontrar esa solución. Galicia é a única comunidade que adoptou medidas en este sentido. Primeiro, habilitando as oficinas de consumidores con xente preparada sobre este tema para que poida dar información e para que poida axudar a formular as reclamacións. Tuvo reunións co Banco de España, coa Comisión Nacional de Mercado de Valores, tuvo reunión co fiscal xeral do Tribunal Superior de Xusticia, está a súa disposición para calquer medida, para calquer apoio, pero a solución definitiva o goberno non ten competencia para dala. Eso sí, todo o apoio, todas as medidas para buscar unha solución pronta para o problema de estas persoas que si eu entendo que queiran recuperar canto antes os seus aforros. Bueno, primeiro, datos sobre emisións de... Isto está na páxina da Comisión do Mercado de Valores, por tanto, eu creo que o que fixo onte Feijóo, pois, en fin, ten moi pouco percorrido, porque é ir á páxina, ver a data das emisións de Caixa Galicia, de Caixa Nova, e un ve perfectamente as datas. Vouche decir, a última, que é unha actualización dunha emisión do ano 2003, creo que no 2003 gobernaba Fraga Iribarne, é de novembro de 2011. 2009, dúas emisións de Caixa Galicia, por 190 e 135 millóns de euros, dos meses de maio e outubro. De 2005, outra emisión de Caixa Nova, do mes de maio. Gobernaba tamén Fraga Iribarne, vicepresidente da Xunta Núñez Feijóo. Non nos enganemos. Casi todas en 2003. No, pero que ademais eu vouche decir unha cousa. Vamos a ver, a cuestión é que estas emisións tiñan que ser autorizadas pola Comisión Nacional do Mercado de Valores e polo Banco de España. En todo caso, terían que ser coñecidas pola Xunta de Galiza. Entón, aquí a cuestión cal é? Aquí a cuestión é que
os mesmos gobernos de aquí, Partido Popular e Partido Socialista, que lle deron a banca 110.000 millóns de euros, porque a banca privada española se lle deron xa 110.000 millóns de euros públicos, que logo hai que recortar en sanidade, hai que recortar en dependencia, hai que recortar, pero que ao mesmo tempo se lle permitiu outra cousa. No momento en que a banca tiña problemas para financiarse nos mercados internacionais, porque non se fiaban dela, porque os bancos estranxeiros non lle prestaban cartos, que fixe o Banco de España? Pero xa gobernando Aznar, díxolle, tranquilos, vamos a habilitar unha vía para que poidades entrar a saco nos depósitos dos clientes. Iso son as participacións preferentes. E claro, aquí hai fraude. Por qué? Porque se incumpre a normativa, unha normativa de protección dos consumidores en relación cos produtos financeiros, unha normativa que ven dunha directiva europea que está incorporada ao ordenamento español desde o ano 97, entrou en vigor o 21 de decembro do ano 2007, estás incumprindo. A Xunta de Galiza ten competencias? Sí, tenas. E ten competencias non só para abrir oficinas de asesoramento, ten competencias para sancionar. O artigo 18 do Estatuto Galego do Consumidor, que é xa do ano 84, atribúe os órganos de consumo da Xunta de Galiza competencias para sancionar a inclusión de cláusulas abusivas nos contratos, tamén nos bancarios, e a fraude na contratación. Por tanto, pode actuar, pode sancionar. O Goberno das Illas Baleares sancionou no mes de decembro do ano pasado a varias entidades bancarias por incluir cláusulas abusivas. Que pasa? Que non se quere facer. Eu voulle decir unha cousa moi clara a señora Ángeles e a través dela o señor Feijóo, que xa demostrou que é moi valente, verdade? É moi valente para falar despois do Consello da Xunta, pero non é tanto para dar a cara diante dos afectados. Aí parece que ese señor que daba a cara diante da crise, que non se escondía, escapou pola porta de atrás como o señor Rajoy o día anterior no Senado. Pero agora que se está falando da Operación Castellanos, de que se concurso, se subasta e ver que pasa con Nova Caixa Galicia, ou perdón, xa con Nova Galicia Banco, que aquilo de Caixa, Solvente, Galega, iso xa nada, nós facemos unha proposta moi clara desde o Bloque Nacionalista Galego, que se condicione calquera solución a Nova Galicia Banco a solución da fraude das preferentes. E iso sí que depende do goberno galego, iso sí que depende do señor Núñez Feijóo, xa por non falar do señor Rajoy e do goberno amigo, porque a única medida que tomou Mariano Rajoy, o señor de Guindos, o de Lehman Brothers, e o señor Montoro a este respecto foi no decreto de saneamento, no decreto lei de saneamento do sector financeiro. Saben cal foi esa medida? Permitir ás entidades bancarias que non paguen a remuneración a que teñen dereito os titulares dunha participación preferente. Disposición adicional sexta do decreto lei 2 do ano 2012. Poden diferir até 12 meses o pagamento desas remuneracións. E a partir de aí, que digan o que queiran. O mesmo que o señor Feijóo se implica na Operación Castellanos, viaxa con el a México para que se implique na solución deste problema e que condicione calquera saída para Nova Galicia Banco a solución integral da fraude das preferentes. 43.000 persoas. Señora Caride. Sí, bueno, eu creo que máis aló de buscar os culpables, eu creo que hai que buscar as solucións. Obviamente é un dato que a emisión masiva das participacións preferentes é do ano 2003. Eu creo que se onte falara con calquera das persoas que estaban no Parlamento, seguramente compraron esas participacións preferentes no ano 2003, que foi o gran ano de aparición deste produto, que é un produto que se adicou a estas persoas de xeito absolutamente irregular, porque é un produto pensado para grandes inversores que coñecen en que se están metendo e que, dende logo, o perfil de inversor que ten unha persoa pensionista, sin estudios en moitísimos dos casos, que leva os aforros da súa vida a un produto que o director da entidade financiera le di este é un produto moi seguro e non te preocupes que cando necesites o podes facer líquido de xeito inmediato. E se atopa coa sorpresa de que metérono nun lío donde agora non é propietario dos aforros de toda a súa vida. Este é un problema serio que afecta a moitas familias galegas, a máis de 43.000 soamente con Nova Caixa Galicia, pero a moitas outras persoas a través de outras entidades financeiras. Que pasa? Que outras entidades financeiras están intentando dar unha saída ás participacións preferentes a través de cansealos por accións, a través de buscar vías de solución. No caso de Nova Galicia Banco, a situación se volve dramática cando estas persoas, a partir do ano 2009, en particular no ano 2010, atópanse con que é imposible, acuden á entidade financiera a buscar os seus recursos, a facer efectivos os seus recursos,
recursos e se atopan con que a porta está pechada para eles e lle din que ali deso non saben nada. Eu, nese senso, entendendo que todos temos que respetar as normas, por suposto que sí, e que todos os cidadanos temos que comportarnos con arreglo o que se espera de nós e a xusticia nos indica, tamén é certo que os titulares de participacións preferentes, se non se visibilizaran a través de crear plataformas e a través de manifestarse pacíficamente na rúa, dicindo que tiñan un conflicto, este conflicto non lle importaba a ninguén. Sería unha cuestión particular de persoas particulares. Cando se pon este conflicto en riba da mesa como unha cuestión que hai que resolver entre todos? Cando se visibiliza que hai 100.000 persoas afectadas en Galicia e 43.000 persoas afectadas polo problema de Nova Galicia Banco. E hai que buscar unha solución. Claro que hai que buscar unha solución. E a entidade financiera é a primeira que ten que buscar unha solución. Pero a Xunta de Galicia, claro que ten moito que decir, moitísimo que decir, pero non é solamente que teña moito que decir, é que ademais comprometeuse a decilo, porque hai acordos parlamentarios adoptados por unanimidade, donde a Xunta de Galicia se comprometeu a buscar unha solución para as preferentes e se comprometeu a falar co Banco de España, coa Comisión Nacional do Mercado de Valores, para autorizar a transformación e o canje das preferentes de xeito rápido e, iso sí, co importe íntegro de todo o capital aportado polas persoas. Entón, non é solamente, non chega con decir as oficinas de consumo que xa existen, que podan presentar ali un papel, é que non chega con eso, hai que tomar medidas, porque aquí hai un fraude, detrás desta situación, desafortunadamente hai un fraude, e hai que escoitar a xente e intentar buscar unha solución entre todos. Non se pode decir que somos os maiores defensores dos titulares de participacións preferentes cando nos falta por conocer unha opción real e efectiva que se puxera en riba da mesa para solucionar este problema por parte da Xunta de Galicia. E se me permite só un segundo, os 110.000 millóns que se lle deron á banca, que é verdade que se lle deron, non se lle regalaron, se lle deron para que puderan continuar esa tarefa e pagan intereses por eles que son un dos ingresos que este ano 2012 aparecen nos presupostos xerais do Estado. O caso que se lle deron a eles e non se lle deron a outros. Se lle prestaron, como ben sabes, non se lle regalaron. Respecto ao que manifestou o señor Aymerich, que se refireu ao Partido Popular e ao Partido Socialista, non pode quedar ao marxe. Non pode quedar ao marxe, señor Aymerich, porque vostedes van sempre a remolque e respaldando as políticas do Partido Popular, do Partido Socialista, a través dos pactos e dos apoios que teñen en todos os concellos e na Xunta cando teñen oportunidade. Non facer como Feijóo e decir se ides poñer algunha solución para este problema ou non. Respecto, é verdad que se chegou a un acordo no debate de Estado da Autonomía. Se me permite, pero no debate de Estado da Autonomía tamén. Acordo dos tres grupos parlamentarios, no que deberíamos de ir da man tamén en este asunto. Entonces, pídase instar ao Banco de España e á Comisión Nacional do Mercado de Valores para que promova, no seu caso, e preste a autorización necesaria e ao resto das entidades para dar solución. Houbo reunión con estas entidades. Instar as entidades financieras que operan en Galicia, houbo reunión con Nova Caixa Galicia. Apoiar solamente unha reunión. Pero o presidente da Xunta vai por aí dicindo que, claro, pero teraste que reunir para falar, reunirse o primeiro, pero instar é algo máis que reunirse. Apoiar e informar os posibles afectados pola comercialización. Por ahora só se informa. E aí está. E axúdaselles a tramitar as reclamacións. E a maiores houbo reunión co fiscal xeral para que poida tomar actuacións, tanto penales como civiles en ese campo. Resultados? En ese campo, pois están aí. Mira, dentro do Partido Popular estáse a traballar para buscar resultados. Para que se está a traballar dentro dos outros grupos políticos? Para buscar resultados. Esa é a gran pregunta. Ben, pois para buscar resultados, señora Caride, que vostede falou de todas as actuacións, pero vostede non dixo que é o importante e o que deben de saber estas persoas, que quen ten a última palabra para dar a solución é a Comunidade Europea. É verdad ou non? Non, non é verdad. Pois mire, teño aquí
unha pregunta do seu eurodiputado, o señor Antolín Sánchez Presedo, en donde lle pide garantías á Comunidade Europea para os inversores de Nova Caixa Galicia e da CAN. Claro, reclamamos hasta en Europa. Se reclaman hasta en Europa. Reclamo vostede en Europa, porque vostede sabe que neste caso se necesita a autorización, es que xa foi denegada para unha solución que se propuxo. Bueno, señora Díaz, mire, que intento propoñer unha solución... Polo que eu teño entendido, o responsable de Nova Galicia Banco, pois, non sei se esta semana ou a semana que ven, desplázase a Europa para buscar unha solución, porque é aí onde ten que sair aprobada. Non, pero seguiremos, en primeiro lugar, como ben sabe, ten que aprobar o Banco de España a Comisión Nacional do Mercado de Valores. As medidas postas pola Xunta de Galicia e polo presidente de esa Xunta para as persoas afectadas polas participacións preferentes son as que mencionei, que non vou a repetir, e son as acordadas por todos os grupos parlamentarios en a última ocasión no debate do Estado da Autonomía. Por favor, nos quedan muy poquitos minutos y no me gustaría cerrar este programa sin una de las noticias del día. Esta mañana se ha hecho oficial la imputación al alcalde de Santiago, Conde Roa, por delito fiscal. El presidente de la Xunta también ha hecho una valoración esta mañana después de la reunión del Consello de la Xunta, de los jueves. En todo caso, o que é evidente é que, lamentablemente, débedas con Facenda hai moitísimas. Evidentemente, o rigor que se lle pide a un político está por riba do resto do rigor que se lle ten que pedir a maioría dos contribuintes e a maioría da sociedade. Seremos consecuentes coa xustiza e coherentes con os nosos propios estatutos como partido. Coherente con los estatutos y coherentes con la justicia, ¿no? Pero aquel código anticorrupción do PP non o mencionou, porque de acordo con ese código Conde Roa tiña que estarse na rúa, pero parece que ese código aplícase segundo conveña, non? Todavía no entiendo que no hai resolución de... No, pero o código falaba de imputación. A ver, a aplicación dos estatutos pois é dende o momento en que haxa unha imputación, non? Entonces, hasta o momento non existía. Eu estou completamente segura de que o Partido Popular, en ese sentido, aplicará os estatutos estricto sensu. Respecto a calquera outra cuestión, e como xa manifestei aquí en esta mesma televisión, e respecto a outros casos que afectaba a imputacións de outros partidos políticos, eu quero ser totalmente respetuosa coa acción da xusticia, é un tema sui judici, e desde logo non nos corresponde a nós facer o traballo que corresponde aos xuíces. Outra cousa é valorar. Ten que dimitir un alcalde imputado, ten que dimitir un ministro imputado, ten que dimitir un parlamentario imputado. Pois eso xa é cuestión de outro debate dentro do meu punto de vista. Brevemente, señora Caride, nos quedan 2 minutos. Neste caso, eu non comparto a opinión do presidente da Xunta de Galicia, porque di algo así como todo o mundo, moita xente ten débedas con Facenda. Bueno, o señor Conde Roa non ten unha débeda con Facenda, estrictamente, e que non presentou a declaración do IVA. E que, claro, el cobraba o IVA daquelas persoas que lle vendía pisos, por certo, pisos de protección oficial, e lle cobraba o IVA e, sin embargo, non o pagaba. Era como se pensara que o IVA era para el, cando claramente, ademais que unha persoa que leva moitos anos exercendo unha actividade empresarial, sabe que eses recursos non son seus e, polo tanto, ten que presentar unha declaración. E outra cousa moi distinta é que alguén nun momento determinado poda ou non poda pagar os seus compromisos coa Facenda Pública e estableza un plan de pago. Pero ese non foi o mecanismo, porque precisamente o que fixo este señor foi non presentar a declaración cando sabía que estaba obrigado a elo, porque eses cartos non son deles. A mí me parece que máis aló a decisión que tome o Partido Popular, que eu creo que, dada a imputación que o se fan do alcalde, non lle queda máis que forzalo a dimitir, dada a marxen desa situación, creo que o mensaxe que se dá a cidadanía é moi malo. Porque, claro, se unha persoa que ostenta un cargo público pode sair dicindo, bueno, que a mí me ingresaron os cartos no banco e como tiña outras débedas, pois foron para outros lados e non para a Facenda. Claro, é que iso cando hoxe, fai 3 días, abriuse o período para o pago do IRPF do ano pasado,
Moitos contribuintes pensarán, non, é que o ano pasado eu os recursos os gastei e resulta que este ano estou en unha situación peor. É un mensaxe tremendamente malo para a sociedade. Por lo tanto, creo que polos dous motivos, porque dadas como son as circunstancias e que hai que ser extremadamente cauteloso cando estamos falando, calquera pode cometer un erro, pero neste caso non parece que estemos falando dun erro, parece que estamos falando dunha intención donde ademais con algo tan sensible como é a venta de vivenda protexida, estamos non facendo as nosas obrigas coa facenda pública. Nunha clara situación que, como vemos, se convirte en un delito. Bien. Sí, moi brevemente, eu creo que aquí hai un delito fiscal, veremos despois, delito fiscal obxectivamente, cúmprense o tipo do Código Penal, unha fraude por miles de millóns de euros, non se declarou, non houbo declaración, o señor Conde Roa pillarono porque se abriu unha inspección, e, por tanto, vendo o importe do defraudado, pásase o tanto de culpa a xurisdicción penal. Efectivamente, iso paraliza o expediente en vía tributaria, e o señor Conde Roa non é que fixera declaración, e como poden facer moitas empresas, bueno, fai unha liquidación sen ingreso, aprazamos o pagamento, non, é que a el pillarono, é que el pretendía quedarse cos 300.000 euros do IVA, a el pillarono. Entón, a cuestión é con que cara o señor Conde Roa vaille pedir agora a un veciño, unha veciña de Santiago que ten que pagar os seus tributos municipais. Con que carallo vai pedir? Esa exemplaridade do Partido Popular? Claro, é que eu creo que aquí non hai máis que unha saída, e non se nos escuden con que se o señor Blanco, non. Digan se van a aplicar o seu código ético, o seu código ético de chicle, depende a quen se lle aplique, porque eu sei que o Partido Popular ten un problema, co corremento da lista na Coruña, pero, mire, eu creo que iso ten que ceder diante do problema máis serio que hai. Pode seguir sendo alcalde de Santiago unha persoa que defrauda na situación na que estamos 300.000 euros a Facenda? Pode seguilo sendo? Eu creo que non. Parece que para o señor Feijóo non hai problema. Sí. Bueno, eu reitero que fon sempre moi respetuosa con problemas que tiveron persoas que militan en outro partido, pero tamén creo que hai que ser xusta e tratar igualmente a todos e con independencia de onde estén. E refírome, pois, a señora Caride fixo moita referencia a este problema que tampouco conocemos en profundidade, porque o que eu entendín é que existía unha previa negociación xa sobre este tema, pero, bueno, como non o conocemos, pois eu quero ser prudente. Pero, en calquera caso tan grave como isto, tamén é non pagar impostos por obras que se fan. Entón, se criticamos unha cousa, tamén temos que criticar a outra. Pero iso de que... Señores, señora Caride, por favor, ya hemos pasado ampliamente de nuestro tiempo. Se tira pedra, non se sabe de qué. Hemos sobrepasado ampliamente nuestro tiempo. Les agradezco mucho, señora Aymerich, su participación. Señora Díaz Pardo, gracias. Lo siento por el atasco con el agua. Volveremos seguramente a hablar de este tema, seguiremos pendiente de lo que suceda en los próximos días. Muchísimas gracias por su atención. Yo les espero, como siempre, el próximo martes. Estará con nosotros el alcalde de Ames, uno de los concellos que estaba en vías de posible fusión, con Santiago Amor, en la entrevista de todos los martes. Hasta entonces, muy buenas noches.